vez vexo máis repartidores xogándose a vida en bicicleta entre os coches, baixo a chuvia, baixo o sol. Movémonos por un traballo decente. Porque hoxe en día aínda hai mulleres que para subsistir ou sacar adiante os seus fillos teñen que recorrer á prostitución. Movémonos por un traballo decente. Porque hai persoas que tendo un contrato de 8 horas cobran 4, firman a folla de 8 horas e a empresa desgrava esas 8 horas. Por eso, movémonos por un traballo decente. Esta crisis ha sacado a la luz la doble o triple jornada a la que están sometidas muchas mujeres con personas a su cargo, ya sean niños, ancianos o ambos, y por ello nos movemos por un trabajo decente. O persoal sanitario, aunque tanto lle aplaudimos estes meses, atópanse moitos deles con contratos de horas, de días, itinerando ao largo da provincia, sen a posibilidade de ter unha estabilidade laboral nin personal moitas veces. Por iso tamén nos movemos por un traballo decente. Los inmigrantes sin papeles tienen que trabajar sin ningún tipo de cobertura. Nos movemos por un trabajo decente.